A ver, o primeiro día do ano é o día 1º de xaneiro. O segundo día é o día de ferveiro, das suertes. E vas hasta 12 días. Despois volves outro para atrás. Hasta 24. E 24 son xa resortes. Si me sona as resortes. E as un veñen o día, tamén o mes. E as témporas son os ventos que hai, a dirección do vento. Exactamente. Que hai que mirar a mañán, a mediodía e a noite. O aire cambia. Interesante. Entende? E hai que apuntar. E está en función da lúa, da luna. Claro. E é o cambio de estación. Pero a luna son 7 días. 7 días luna nova. Entra creciente, outros 7 días. E despois entra luna chea, outros 7 días. E ao baixar, outros 7 días, menguante. Que bueno, que bueno. E a luna vai modificando o cambio de estación. Claro. E pode ser que a veces entre en xaneiro, ou pode ser que entre algúns días despois ou antes. Eso non ten nada que ver. A luna nos modifica todo. Claro. O estado de ánimo, incluso. Que caña, pasada. Se planta no creciente, espijan as cousas. Non podes plantar nin sementar. Vale. Ten que ser no do volante, ou na luna bella. E todo eso influye nas plantacións. Claro. Que bueno, que interesante. Se podas no creciente, escapan para arriba. Era moito malas as pugas. Que pasada. E a pataca igual. Sí. Como se chama? Como se chama cando a pataca espija? No. Claro, porque foi posta na luna nova. Claro. E se pon verde. E cando se pon verde, como se chama eso? Cando se pon verde, a pataca. Enverdecida. Enverdecida, sí. Jova, que pasada. E despois, cando é en primavera, como se chama? As témporas. Son igual. Igual. E entón, que días entran? Repasamos. O primeiro día do ano. O primeiro día do ano é o mes de xaneiro. Sí. O día 1. O día 2 é o mes de ferveiro. Sí. Hasta 12. Sí. E despois empezan as resortes. Sí. E se caso acertan mal as resortes, cas sortes. E en primavera como sería? A primavera empeza en marzo. Claro. O primeiro de marzo, o segundo, e as resortes o 14. Poa, que pasada. Que pasada. Que pasada. E agora... Ti lê o libro. Sí. Despois por libro xa te vas fijando. Pero a mí me gusta máis que me contes ti. Ai, casi para o libro de Emilio de mí. No, tires un libro aberto, Cona. Tires un libro aberto. Ai, que tal é, carallo. Ai. O libro explica todo. Que tal as pernas? Bocarao. Ai, que lindo. Se non era no coche como ti. Pero te levo, Cona. Te levo donde sexa. Mira, que che iba a decir? Fálame 2 minutos da abueliña. Que onte foi para unha estrela, que me está esperando ali. E digo, abuela, xa vou ahora. Sí, nena, sí, vente, pero tarda, a ver se me superas. A ver, que me contas da abueliña? A abuela era moi boa. Era moi linda, Era moi boa. Guapa, bueno, guapa a ratos. Falaba con todos. Como a min. Chama uns peregrinos e veña, ánimo, e abaixo. E me decía a min, nena, fala aí inglés. Nena, tens que aprender idiomas. Ahora sei alemán, sei francés. Claro. E, bueno, o ruso e o japonés sei cousiñas, pero é moito máis complicado. Ai, logo xa. Sí, andamos aí investigando. E como era ela? Como era? Era linda, verdad? Era moi guapa, moi guapa. Bueno, ela decía, hai un refrán que di, guapa non é, pero ten un pelazo. E ela quería deixarse o pelo branco, e a señora Lola, ai, señora Felisa, como deixo o pelo branco non ven a boda do meu fillo Poli. E non deu deixado o pelo blanco. E despois, mira, lle fixen unhas fotos que están no blog na súa historia. Sí. Moi lindas, moi guapa. Pero o seu estilo, eu non creo na belleza de la modelo preciosa, non sei que. Cada persoa ten a súa belleza. Claro, ten. E sabes unha cousa, Suso? Desde que teño pelo largo, agora me miran homes e mulleres. Flipa. Flipa. Tens que cortalo máis. No, a mí me gusta rapado, pero... Rapado non, unha cousiña aquí. No, ahora vou non deixar hasta o cu. Vai, me cago en todo. E por que non? E que máis me contas da vixiña, da boliña? A boliña sempre foi boa, falaba con todo o mundo. Como era de nova? Bueno, de nova eu... Non a coñeciches. Eu conhecía cando tiñan o bar. Claro, un tangueiro. Tiñan o bar ali, bueno, caralho.
tiña xente a mazo. E Que decía, trataba a xente. no bar lle tocaba as tetas a señoras e coas sartenes e tal. E aí no País das Flores, como lle chamo eu, no Montegozo, decía, ánimo, ánimo! E me decía, nena, falalle aí inglés, cona! E falaba, eu lle decía, bueno, tal, yo soy de tal, tal. E hai peregrinos a min que me din, tú non podes ser española, porque ela levas moi bien inglés, e aparte a miña cara non é española, típica. Debemos de ter familia alemana, por eso... Sí, ou de por aí. E os galegos somos diferentes dos españois, dos castellanos. Hai algo na nosa raza que nos fai diferentes. Ti tes os ollos azuis, cousa que os casteláns ten os ollos marróns. Eso depende da... Non, somos unha raza diferente. Duramos moito máis, pa o goberno que se joda. Duramos moito máis, chupamos máis das pensións. Pouco máis. Pero duramos máis que outra xente de España. Ti cantos anos tes? Eu teño poucos. 2 e medio. 2 e medio, sí. E 3/4. Teño 70. Ainda non novos, cona. Eu son novo. Eu pensei que tiñas máis. Que lindo, Suso. 77. 77? Bueno, vas a superar a abuela, non? O meu reto na miña vida é superar a miña abuela, 95. Pois a ver se chegas a lá, Eu non a boto de menos porque vexo no internet. Claro, entonces. A veces vou a relaxarme ao cementerio e lle rezo o Padre Nuestro e digo, aquí non está a abuela. Aquí non está, aquí hai... Está no céu. Está na estrela esa, na polar ou na outra. Ou na felicidade. Totalmente. E nada, e o abuelo como era? O abuelo era boa xente, non? Era moi tranquilín. Sí, demasiado. Tranquilo. Sí. E José Luis como é? Un poquinho mal xeiro que el, pero... Bueno, tamén tivo boa barriga. Todo hai que dicilo. Ai, Dios mío. E Carmela como é? Carmela moi ben. A verdade é que a nosa familia non é mala xente. No. No, menos eu que son un desastre. Non podo dicir carajo. Ai, Dios mío, non. Carmelita fala con todo o mundo. Eu? Carmelita. Sí, Carmelita é moi boa. Carmelita. Ai, Carla, a neta, estaba obsesionada cas cacas dos animais cando era pequeniña. E un día lle dixe, porque ela, claro, habla castellanito, non vai a ser. E lle decía, Carmelita, hai cacas. Carmelita, hai cacas. E yo, ai, que risas, que risas. As vin outro día por aquí, pero iba escoitando música e non pude saludalas. Oi, fai os días ou fai que? Tiñan por aquí arriba. Tiñan un coche. E ti que opinas da homosexualidade? A ver, sorpréndeme. Cada un anda ao aire. Cada un é como é, dicía a abuela. Cada un é como é. Eu son ollo. Si, digoche, sabe todo o mundo. Casi non hai ninguén de toda a xente que non o sepa. E o que non o sabe o imagina. Pero non, coñeceu a miña anterior parella. E sabes o que dixo a abuela? A ver, que fan dúas livianas? Fan dúas livianas. Foi o primeiro que dixo, xurocho. E eu lle di un pico, un bico na boca. E desde ese día, todos os días me daba un bico na boca, abuela. Tremenda, tremenda. E o día antes de irse, fai 2 anos, fíxome un xesto que é un pouco guarro, porque ela xa sabía que se iba a ir. E iso, tiña tanta inteligencia e tivo tanta sorte dunha morte tan elegante. Tuvo suerte, solo 3 días encamada, bueno, unha semana e 3 días de tal, pero bueno, falemos de cousas alegres mellor. E nada, ahora estou namorada outra vez, de outra persoa, de outra muller. Pois sí, son cousas que che pasan na vida. Tardei 10 anos en que me atopara. 10 anos, Dios mío, sí, e de sufrimiento. Ser vella, Cantos anos teño? Bótame. 30 e algo, non? 36. Ves? 36, como en xaneiro menos un mes. Sí, e son feliz ahora. Que mellor, Hai que selo, non queda outra. Hai que pasalo ben. Por joder, vou ser feliz. A pesar de historias por aí. Pois nada. Que mellor, Te gravei, collinche. Ai, cago, non. Tesme que pasar o libro, He hecho o libro, hombre. Me paso pola tua casa mañán? Ou, non prefiro, o sea, te timbro? No, malo será que non nos besamos por aquí. Non sei que hora pasas por aí. Eu ando, no meu traballo son máis ben libre. O sea, ando gravando, ando escribindo, ando pintando, mona.
Monas non, es que non me Que pintei. mañá mesmo xa buscamos ali calamaceiras, rebolo para ali e... Vale, genial. Un momento que pases. Bueno. A que hora pasas? A tarde. A tarde? A tarde que teño que facer? As cinco. Que se anda nunha cousa e noutra. Pois tamén basta que che diga ás 5, a chegar ás 5:30 ou ás 6. Que che parece as 5? Bueno. Te timbro e me deixas e... No, andamos por aí. Vale. Bueno, 4:30... Se ven os portales abertos e estamos ali. Vale, genial. Eu xo sempre ando mirando. Ata logo, Suso. Por que me queres tanto, Suso? Porque era moi simpática. Son como a Visa. Que a Visa a da tarxeta. No, a bisabuela. Que foi a bisabuela, carallo. Que nivel, eu quero ese título. Eu quero o título de mamá, de abuela e de bisabuela. E de tatarabuela, bueno, máis difícil. Máis difícil. Ese o ten ninguén, creo. Non coñezo a ninguén. Pero bueno, gracias. Ala, hasta logo, eres un sol. Decía, a canción favorita da abuela, que cantábamos xuntas, era a da misa. Corazón santo, tú reinarás. Non te has grabado tamén iso? Todo. Ai, me cago. Todo, está todo. Foi o mellor traballo que fixen en toda a miña vida, creativo. É boa cousa, claro. Porque era o coleto. Quedou grabado aí para a vida e acabouse. E non o vou quitar nunca, ademais. Nunca. É o mellor traballo que fixen, do amor a miña segunda nai. Porque dúas nais poden educar un fillo. Non hai problema. Dúas cadelas se educan un can porque non vai poder. Exactamente. Jo, pois moitas gracias, Pois nada. Graciñas. Conto co libro como se fora... Como se fora xa. Vale. Genial. Un patito para mí. E outro día de que falamos? Do tempo? No. O tempo, dicía a Visa, a abuela, a abueliña, ou a vixiña. O tempo, dixo o tempo, que sin tempo non viña. E hai un refrán que metín nunha historia miña. Non hai mal que por bien non venga. É moi bo, boísimo, porque Eso sí, é precioso ese refrán. Quen inventaría os refráns? Sabe Dios. Son ancestrais, non sabe Dios. Desde cando? Sabe Dios. Bueno, Cando se empezou o mundo. Cando eu era nena pequena. Sí. Só oía eso. Que fuerte, que fuerte. Pues nada, vamos para casa. Despois no libro se te explico. Genial, estamos en contacto. Alá. Hasta logo. A ver se nos mañá. Un bico forte, dalle un bico a estos fans. Va. Xa gravaremos outra historia, xa descubrirei e me contas como se plantan as patacas ao teu estilo, porque a abuela tiña un estilo, pero ti seguro que ti eres moi curioso, non? Bueno, hai que abrir o rejo E pa dentro. e botar os terrecos para poñer as patacas, se gusta para outra vez. Sí, bueno, a mí me parece moi duro, porque, mira, a abuela collía a lijoña e parecía que o facía coa man. Facía, o sea, eu daballe forte, non, é xeito. É un arte, eso, é un arte. O sea, un día lle decía, abuela, que é o arte? Eu que sei, nena, eu que sei. Ti que falas, carallo? O arte é o xeito, é a maneira de facer as cousas. Non é outra cousa. Bueno, ahora vou poñer unha canción que me encanta. Non lle vou meter, porque ten problemas. Jo, pois mil gracias, vas a quedar aquí para 5.892 anos. E ti verán. Non, pero isto che ve todo o mundo. E é moi lindo. Suso, eres moi lindo. Bueno, pues nada. Pues nada, gracias. Ti conto co libro, Sí, genial. Mañá xa estamos por aí. Vale, mañá mismo o collo. Se vendo hoxe, se me acurar xa traía hoxe. Vale. Dalle un bicazo a María e coida moito. Vale. Hasta logo. Chao. Hasta logo, chao. Chao.